O sol chamase Lourenzo, e un señor moi finchado, que está no alto do ceo todo día rebrilando. Vai vestido de marilo, leva chaleque encarnado, moi seguro de si mesmo, a súa calor nos vai dando. O sol chamase Lourenzo, e un señor moi sinalado. Se non fora polo sol, estaría o mundo xeado. O sol manda no ceo, moi solemne, moi barbado. As súas barbas son os rayos co que nos vai alumbrar. Administrar o capital do nosso destino é unha forma de vivir. Querer trocar a moeda do nosso destino é unha forma de morrer. Aquilo é propio de ti, isto de mí. Vive, pois, Fénix, a túa vida, mentras eu morro a miña morte. Hai unha lei que se chama auténtica. Cidade, onde se cadra a túa vida e a miña morte convergirán como paralelas. Ricardo Carballo Calero, María Silencio, Cabeleira de Chuvia, Ollos de Nebua, María Silencio esfarrapada a espreita, sempre agardando pola noite as barcas, a túa anguria fala con olladas. María Nocturna, no Peirán. Que esperas? Polo día non vives. Naces cada sol por. Cais de primeira estrela. María Silencio sempre dura e muda. Cale a barca que agardas? Das fontes dos teus ollos flúen ríos de sono, pero ti sempre dura desvelada, batida polo vento no Peirán. María Silencio, eu rouaría no ceo a estrela de mel, na auga a estrela de prata, pra che marcar a fala. Se queres unir flores, dareiche a flor da lúa. No vi cunha estrela, na estrela un cantar, no cantar uns beizos nos beizos o mar, no mar dos teus ollos, uns ollos de sal, no sal os menceres, menceres de paz. Venderonlle os bois, venderonlle as vacas, o pote do caldo e a manta da cama. Venderonlle os carros e as leiras que tiñan, deixaron o sollo o carro para vestir. María, é só un mozo, e pedirnome helado, vou polo mundo para ver de ganalo. Feliz hasta pobre, a Habana me vou, había usado as estrelas do meu corazón. Adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non se caldo nos veremos. Miña terra, terra donde me eu criei. Hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei. Adiós gloria, adiós contento. Deixo a casa onde nacín, deixo a aldea que conoso. Páxaros marchan buscando calor, as follas caen e cambian de cor. O día é máis curto, quenta máis o sol. As mazás e as uvas, que ricas son! Calor, as follas caen e cambian de cor. O día máis curto quenta un pouco o sol, as mazás e as uvas que ricas son. O arco da abella no ceo subido, co seu colorín, co seu colorido. O arco da abella con sete colores que teñen no ceo beleza de flores. O arco da abella no ceo chantado, co seu colorín, co seu colorado. O arco da abella é un arco triunfal con sete guerreiros que a ninguén fan mal. O arco da abella de luz feito é, resulta un milagre que siga desde... Para Habana. Venderonlle os bois. Venderonlle as vacas, o pote do caldo e a manta da cama. Venderonlle o carro e as leiras que tiña. Deixaron o xollo coa roupa vestida. María, eu son mozo, pedirnome lle dado. Eu vou polo mundo para ver de ganalo. Galicia está pobre, a Habana me vou. Adiós, adiós, prendas do meu corazón. Ánimo, compañeiros, toda a terra... E dos homes, aquel que non veu nunca máis que a propia, a ignorancia o consome. Ánimo a quen se muda, Dios o axuda, e anque ora vamos de Galicia lonxe, veres des que tornemos, que medrano os robres. Mañán é o día grande, o mar, amigos, mañán Dios nos acoxe. No sembrante da alegría, no corazón o esforzo, e a campaña armoniosa da esperanza loxe, tocando a morto.
Este vaise y aquel vaise, e todos se van. Galicia sin homes quedas que te poidan traballar. Tes, en cambio, orfos e orfas, e campos de soledad. E nais que non teñen fillos, e fillos que non teñen ten pais. E tes corazóns que sufren, longas ausencias mortas, viudas de vivos e mortos que ninguén consolará. Poema de Cantares Galegos de Rosalía de Castro. Foi a Pascua en Xoita, choveu en San Xoán, a Galicia a fame logo chegará. Con malenconía miran para o mar, os que non te asterras ten que buscar pan. Ten poema de Rosalía de Castro, titúlase Negra Sombra. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, o pelo dos meus cabezales tornos facendo me mofa. Cando imagino que siga, no mesmo sol te me amostras, y eres a estrela que brida, y eres o vento que zoa. Si cantan, es que ti cantas, si choran, es que ti choras, y es o marmurio do río, y esa noite y esa aurora. En todo estás, en ti es todo, para mí y en mí mesmo moras, ni me abandonarás nunca, sombra que siempre hola, hoy seguimos a leeros un poema con debullos. Esperamos que os guste moito. Os páxaros marchan buscando a calor. As follas caen e cambian de cor. O día é máis curto, que tampouco o sol. As mazás e as freixas, que ricas que son.